Benvidos a unha nova edición de Vigo Debate e hoxe que temos con nos a nosa mesa política para tratar diferentes asuntos con deputadas e deputados autonómicos, así que como logo falan eles moito, vamos a presentalos xa para que teñan o máximo tempo posible. Saudemos en primeiro lugar a deputada autonómica do Partido Popular, Patricia García, que tal? Moi boa tarde. Moi boa tarde a todos. Por parte do BNG, deputada autonómica Carmela González, que tal? Moi boa tarde. Boa tarde. E por parte do PSDG-PSOE, o deputado autonómico Carlos López Font, que tal? Moi boa tarde. Boa tarde. A actualidade manda, a verdade é que están dando moito de sí esas verbas, esas palabras do presidente do Clúster de Turismo de Galicia, propoñendo, falamos agora do sistema aeroportuario galego, de facer algúns cambios, por exemplo, unha das súas propostas é viaxes turísticos para Santiago e viaxes de negocios para Coruña e Vigo. Tamén se falou moito de abuso de localismo por parte do director de Turismo de Galicia. Recentemente, ademais, se está traballando ademais nese mesa de traballo, nese grupo de conectividade aérea de Galicia, entre a Xunta, a ENA, parece que máis ou menos en principio de acordo dunha ruta e unha folla de traballo ao respecto, así que como un tema ademais que tamén se está falando moito, pois así escoitamos todas as posturas e comezamos como sempre co PP e con Patricia García. Que tal? Moitísimas gracias, boa tarde novamente a todos. Pois a nosa postura como Partido Popular é defender os aeroportos de Vigo. Galicia, con casi 3 millóns de habitantes, ten potencial suficiente para seguir atraendo viaxeiros. A nosa comunidade temos moitos atractivos turísticos, temos un tecido empresarial industrial moi forte, sobre todo concentrado nas provincias de Coruña e Pontevedra, en concreto aquí na cidade de Vigo, onde temos o aeroporto que dalle cobertura a toda a zona das Rías Baixas, onde se ubican, como digo, empresas de gran calado que exportan a nivel mundial e que son referentes en pesca, en caladoiros en Namibia ou en outras zonas. E claro que a afluencia de pasaxeiros ten que ser real e natural. Polo tanto, nós creemos que temos que ter tres aeroportos que teñen que atender as realidades á demanda, e non ao concepto de subvencións que tamén se viña falando. Non ten que funcionar razoablemente porque temos capacidade, como digo, de atracción turística, temos que darlle resposta a un tecido industrial forte e para iso as cidades teñen que facer o seu traballo. Eu digo como opinión, porque nós non gobernamos en España, os aeroportos dependen de AENA, que depende de Fomento, e nós podemos dar a nosa opinión o noso modelo, o modelo no que creemos o Partido Popular para os aeroportos de Galicia. Nos negámonos a restringir os aeroportos a un único aeroporto, somos tres cidades moi singulares e moi distintas que poden ter o seu tráfico ordinario, e o que creo que hai que facer é que cada cidade ten que ter unha planificación estratégica de onde quere levar a súa cidade en termos de turismo, en termos de industria, en termos de operacións logísticas, para abastecer as empresas que teñen que ter fluencia razonable con outros países, sobre todo con hubs europeos para que sexan ponte tanto hacia Oriente como hacia Latinoamérica, que é o noso mercado natural. De feito, Vigo é unha das cidades que están máis pretos de Latinoamérica, non? É unha tendencia natural por ubicación e por lingua. Eu creo que teñen, como digo, facer os seus deberes, facer unha planificación en termos de que queren facer da súa cidade, como poden promocionala, establecer promoción turística no estranxeiro e facilitarlle a que as empresas teñan esa fluidez con outros territorios, con outros mercados competitivos, porque tens que chegar a un prezo razonable, en un tempo razonable, cos teus servicios e cos teus produtos. Eu creo que hai que facer. Entón, a AENA ten que tamén sentarse con os rexidores das tres cidades, ver esa planificación e tamén, como non, facerse atractivos para os operadores, neste caso as compañías aéreas, porque se ven que vai haber unha proxección, unha estrategia, unhos datos de crecemento en varios termos, van a creer nese rexidor e van a apostar por rutas aéreas nesas cidades que, como digo, teñen que funcionar de xeito real e non a base de subvencións, porque iso é pan para hoxe e nada para mañán. Entón, eu creo que hai que facer planificación estratégica,
datos, evolución en positivo desos datos, onde se vesa un crecemento, un apoio á industria, un apoio ao turismo, promoción ao exterior, con diversas palancas que poden ter esas cidades para ser atractivas en distintos eixos, e convencer, obviamente, as compañías porque vai haber unha demanda natural para que podan soster esas rutas e non marchen e nos deixen tirados como en varias ocasións nos deixaron aquí en Vigo, por exemplo. Carmela Venega. Bueno, pois o BNG discrepa totalmente da posición que acaba de mostrar a portavoz do BNG, ou do Partido Popular. E viña, ademais, preparada para decir que valorábamos moi positivamente o avance e o compromiso para establecer un marco de conexión entre a Xunta e o Concello para a captación de destinos aeroportuarios. E vemos como a portavoz do Partido Popular acaba de decir que isto non é cuestión, non é cousa da Xunta de Galiza e que ten que ser o Concello. Pois sinto informala, señora portavoz, que o aeroporto non é unha competencia do Concello de Vigo. É unha competencia estatal e a Xunta de Galiza ten o deber de coordinar e traballar para coordinar os 3 aeroportos de Galiza. Algo que levamos demandando desde o Bloque Nacionalista Galego dende hai moito tempo. O obxectivo non é que cada aeroporto galego prepare o seu propio proxecto, o seu propio plan e a ver quen defende mellor o seu aeroporto. Aquí o que se trata é de coordinar as 3 terminais para evitar solapamentos. Porque o competidor de Peinador non é nin Lavacolla, nin Alvedro. É algo que todo o mundo coñece e sabemos. O competidor dos 3 aeroportos galegos é o Sá Carneiro en Oporto. Non temos máis, todos os que estamos aquí coñecemos a alguén que estas pasadas vacacións colleron un avión en Sá Carneiro. E seguramente coñezamos moi poucos que os colleran nun aeroporto galego. E iso marca claramente cual é o problema ou que é o que temos que ver como o competidor dos aeroportos. Para o Bloque é fundamental reforzar o papel do aeroporto de Peinador como terminal de referencia da área metropolitana de Vigo, do sur de Galiza e da Eurorrexión Galiza norte de Portugal. Porque é fundamental recoller toda esa masa de pasaxeiros que é moi grande, non? E o reforzo que pasa por alargar as conexións, é dicir, hai que ampliar esas conexións e hai que afianzar as rutas que xa existen. O aeroporto de Peinador non pasa, tal como nos acaba de decir a portavoz do Partido Popular, por un simple cambio de políticas de promoción turística ou porque sexa outra administración quen pague. Neste caso, o Concello, que, insisto, non ten competencia, non é o Concello quen ten que destinar cartos públicos dos vigueses e das viguesas a promocionar os aeroportos galegos, e ni siquiera o de Vigo. É precisa unha abordaxe máis estructural e profunda, e para iso o BNG levamos moito tempo demandando tanto do goberno galego, que é o que ten que facer política no noso país e non disparar hacia outras administracións, e tamén do goberno español, quen ten competencias en AENA, para que colaboren en poñer en marcha un plan dinamizador de Peinador, con medidas concretas e compromisos orzamentarios con diñeiro, porque os anuncios e propagandas están moi ben, pero ao final o que fai falta é diñeiro. Hai que mellorar os accesos, e termino xa, a terminal viguesa. Temos que ter en conta algo que coñece todo o mundo, é dicir, o aeroporto Sá Carneiro ten máis conexións directas en autobús que o aeroporto de Peinador. Falamos desde a cidade, dentro do centro de Vigo. E iso, vamos, que me custe menos chegar ao Porto que a Peinador, ten moito que decir. Hai outras que digo na segunda. Si, logo hai quenda de réplica, segue. López Font, PSDG. Bueno, boa tarde e gracias. El PP de Vigo, como siempre, escapando
nos habla de Namibia, nos habla de Latinoamérica. Venimos a hablar del aeropuerto de Vigo y conviene hacer historia. En 17 años de gobierno del Partido Popular en la Xunta de Galicia, nunca apoyó al aeropuerto de Vigo. Muy al contrario, era pública y conocida la teoría de Feijóo, que quería hacer un aeropuerto único central en beneficio de Santiago. Y se habla de AENA, pero es que la Xunta ha aplicado una política de bonificaciones durante estos 17 años, que ha favorecido al aeropuerto de Santiago. Se puede reír lo que quiera, pero las cuentas de Turgalicia, ya sé que se llama de otra manera, no se preocupe y no me lo recuerde, pero la gente entiende lo de Turgalicia porque es turismo de Galicia. Como nunca dieron las cuentas, no sabemos el dinero inmenso que se le ha dado al aeropuerto de Santiago. Pero ahora resulta que no es una competencia de la Xunta, pero cuando Ryanair, al cortarle el grifo, la Xunta de Galicia, se ha marchado del aeropuerto de Santiago, el presidente Rueda levanta la voz y dice que hay que coordinarse y que hay que hacer muchas cosas, pero nunca defendió al aeropuerto de Vigo cuando los contratos legales que hizo el Ayuntamiento de Vigo con Ryanair fueron incumplidos. Nunca levantó la voz. Por lo tanto, miren, nosotros desde el Concello de Vigo y desde el Partido Socialista siempre hemos defendido un tratamiento igualitario para los 3 aeropuertos, cuestiones que no ha hecho la Xunta de Galicia, porque es que se habla de las comunidades autónomas. Cantabria lleva 20 años apoyando las rutas, 20 años. Asturias, Euskadi y otras comunidades autónomas. Por lo tanto, claro que tiene una responsabilidad la Xunta de Galicia. Y la prueba está que ha rectificado su posición. Cuando decía que no iba a subvencionar, ahora sí resulta que hablan de un fondo determinado. Y nosotros queremos saber qué fondo es, qué cantidades tienen, cómo se van a repartir y cómo van a ayudar a los aeropuertos. Y entonces, claro, ahora llega un elemento de distorsión. Como la Xunta no era capaz de defenderse sola, tienen que acudir al clúster de turismo. Y sale el presidente del clúster de turismo diciendo que hay que especializar a los aeropuertos. Esta es parte de la teoría de Feijóo, para llevar perfectamente los vuelos al aeropuerto de Santiago. Y habla el clúster de turismo, que debería de ser uno de los más entendidos de turismo, y dice que Vigo tiene que quedar relegado a vuelos industriales. Bueno, ciertamente es una barbaridad y es el mayor despropósito. Nosotros rechazamos esta especialización. ¿Usted, señora García, ha ido en algún vuelo en el que alguien llevase una etiqueta que ponga yo voy a un congreso, yo voy de vacaciones, yo voy a una boda? ¿Usted ha ido en algún vuelo que ponga eso? Porque ciertamente es una barbaridad. Solo explicada desde el punto de vista de unión de clúster de turismo y Xunta de Galicia contra esta ciudad. Claro, se explica como ha publicado la prensa, no lo dice el Partido Socialista, no lo digo yo, 14,7 millones de subvenciones en los últimos años sirven evidentemente para que se monte un frente común contra esta ciudad. Sí, por lo termine, tanto, por favor. concluyo, estamos ante una operación más. Usted nos seguirá hablando de Namibia, de no sé qué, nos dará lecciones de Latinoamérica, pero de lo que se trata, porque usted representa al Partido Popular de Vigo, es que tiene que decir cuál debe de ser el apoyo de la Xunta al aeropuerto de Vigo. Gracias. Patricia, Partido Popular. Creo que están, yo digo sempre, señor Font, moitas veces no Parlamento, petan vostedes na porta equivocada. Volvolle a decir, as competencias dos aeroportos non son da Xunta de Galicia, xa que estamos a falar aquí da Comunidade Autónoma de Galicia, son competencia de AENA, que é unha entidade dependente do Ministerio. O que ten que facer o Concello de Vigo é sentarse con AENA, hacer unha planificación de voos, ver que atractivo turístico ten Vigo, máis alá das luces, que parece que as luces non, a xente que ven as luces parece que non veñen en avión, iso sabe moi ben porque se vemos os últimos datos do aeroporto de Vigo segue caendo en picado, un 8% en viaxeiros. Entón, as luces non é a única, non digo que non podan exercitarse as luces, que nós non estamos contra as luces de Vigo, pero hai máis, Vigo é máis, Vigo xa existía antes das luces. Entón, Vigo que ten que ver cales son os seus atractivos turísticos, cales son as rutas que ten que definir para a súa industria, atraer nova industria, porque xa fai máis de 20 anos que aquí non hai unha fábrica nova,
ninguén decida sentarse en Vigo. Vigo será moi bon sitio para vivir, pero para traballar e para sentarse fai moitos anos que non chega unha nova industria a Vigo. Entón, Vigo ten que planificar e a súa responsabilidade é non eludirla, como fai sempre, é culpa da Xunta de Galicia. Mira, ademais, cando di vostede que a Xunta lle deu cartos directamente a Santiago, vostede escoitou a señora Goretti, actual alcaldesa de Santiago, e o anterior, o seu predecesor, o señor Bugallo do PSOE, que dixeron que nunca recibiron diñeiro, cartos directos da Xunta para promocionar rutas aeroportuarias. Por que eluden a súa responsabilidade? É unha falta de transparencia, é unha falta, como digo, de responsabilidade desta cidade, deste goberno municipal que leva casi 18 anos gobernando. O único que fai o aeroporto de Vigo é perder viaxeiros e operacións logísticas. Terán que facérselo ver vostedes directamente e non como todo eludir responsabilidades. Mire, eu lle digo, o modelo de subvención non funciona. Vostede dixo, Ryanair, o goberno municipal gobernado polo señor Caballero, aquí en Vigo, deulle a Ryanair 10,4 millóns de euros en conceptos de subvencións. Que fixo Ryanair en enero do 19? Deixounos coa casa vacía e sen rutas. Eso foi o que fixo o modelo subvencional. Un exemplo clarísimo de que non funciona. Doulle outro exemplo, Castellón. Outro exemplo, Ciudad Real. Os aeroportos subvencionados non funcionan, funcionan os que teñen realmente demanda real, con unha implicación do goberno municipal, coa AENA e con as compañías aéreas, dándolle capacidade de que esas rutas que impoñan estean cheas. Non vale o modelo subvencional, o que lle falta a Vigo realmente é estrategia, máis estrategia e menos talonario, señor López Font. Mire, exemplos de aeroportos que funcionan de maravilla, o dixo a señora González. O Porto. O Porto é un aeroporto que funciona sin subvencións. O que pasa é que o Porto foi unha cidade que soubo facer os seus deberes. Ten un volumen turístico inmenso na cidade, ten unha estrutura empresarial brutal, ten un porto onde a cidade investiu en Leixoes. Eso que está pasando en o Porto, que a base de investir, de planificar, de ter estrategia, de dotar a industria, ao mercado, de crecemento real da cidade, iso fai que colateralmente o aeroporto crezca. Iso que hai que facer, a demanda real é pon as cousas e os mercados no seu sitio. Iso é o que hai que facer aquí en Vigo, como tamén o fixo Málaga. Málaga ten 0 subvencións, ou como ten Alicante, Elche, 0 subvencións. Entón temos dos modelos contrapostos. O que funciona baixo a demanda é unha cidade con planificación, donde a AENA ten que implicarse, donde a cidade ten que implicarse cunha planificación, non botar Barón foras e botarlle a culpa a Xunta, e non pensar en subvencións, en promocións. Iso é o que hai que facer, os deberes, señor Font, é o que ten que facer esta cidade, os seus deberes, para traballar en base a estrategia, mercado, planificación reais, e menos talonario, e menos botar culpas a outros, e esconder a man. Carmela Benega. Bueno, eu estou de acordo, acabo de decilo. Necesitamos un plan de dinamización do aeroporto de Peinador. A miña pregunta, despois da intervención da portavoz do Partido Popular, é cuáles son as responsabilidades da Xunta? Industria, acaba de decir que é responsabilidade do Concello. Que tenas, Que tenas, Porque o Concello debería sentarse a colaborar e a dialogar coa Xunta de Galiza, cousa que non fai dos dous lados, dos dous lados. Hai dous non discuten se un non quere, señora Patricia. Fala vostede de que non temos do Porto de Vigo de Leixois, quen está ao fronte do Porto de Vigo. É dicir, que competencias ten a Xunta, porque está vostede dicindo que a Xunta non ten absolutamente ningunha responsabilidade, e o que dice o Bloque Nacionalista Galego que ten moita responsabilidade e que o aeroporto de Vigo, xunto con outras moitas cuestións da cidade, son froito do abandono da Xunta de Galiza a esta cidade. O abandono da Xunta de Galiza a exercer políticas de beneficio de Galiza e da cidade de Vigo. E iso é o que ten que facer na cuestión dos aeroportos. Sentarse xunto con a AENA para poñer en marcha un plan de dinamización dos aeroportos galegos, porque ten competencias. Ten as competencias de defender a Galiza, alá donde sexa preciso. E iso é o que ten que facer. E para iso, que antes empecéi, hai cuestións imprescindibles, medidas concretas que hai que poñer en marcha. Xa dixen antes
que hai que mellorar a conexión intermodal. Non pode ser que non teñamos autobús directo ao aeroporto, pero que en eso teñen culpa as dúas administracións. Hai un só Vitrasa que non vai a Peinador, que pasa polo aeroporto, unha sola liña de Vitrasa, e o aeroporto de Vigo... Vitrasa é do goberno municipal. Xa, pero fíxese vostede, o aeroporto de E non Vigo van a ampliar as rutas, é o o sabe. único aeroporto galego que non ten unha liña express financiada pola Xunta de Galiza directo ao aeroporto. Lavacolla ten unha liña express de autobuses. Área metropolitana, digas yo so, señor Lavacolla ten unha liña directa ao Área aeroporto. metropolitana. E Alvedro tamén. Despois, hai que mellorar os accesos. Todos sabemos o que pasa cada vez que se produce unha feira grande en IFEBI, como é Conxemar. E aí tamén ten competencias a Xunta, ten competencias o Concello e ten competencias o Goberno do Estado. Por iso hai que coordinarse. Palabra clave nesta cidade, coordinarse e dialogar. Hai que abrilo 24 horas. Ninguén entende que un aeroporto como Vigo non este aberto 24 horas. Hai que aproveitar as súas potencialidades como para transporte de mercadorías. Claro que sí. Ten que ser complementarias as dúas cuestións. Hai que recuperar a torre de control presencial do que ninguén fala. Ese é o elefante na sala na que ninguén quere falar. Agora temos un control, unha torre de control remota que funciona como funciona. E isto é fundamental, é o único que vai conseguir potenciar o aeroporto de Peinador e remato xa. O que non o vai a conseguir, segurísimo, é o ruido e as declaracións. Hai que planificarse e coordinarse. Y pecha este tema, Carlos López Font, PSDG. Bueno, yo no sé para qué queremos el Gobierno de Galicia, porque nada es competencia del Gobierno de Galicia, nada es su preocupación. Y luego, lamentablemente, el Partido Popular de Vigo, cada vez que habla, nunca defiende a esta ciudad. Mire, señora García, está en una contradicción. Si es el propio Gobierno de Galicia el que ha tenido que dar marcha atrás y decir que va a constituir un fondo de subvenciones, un fondo de promoción. Señor, no entonces, subvención y bonificación, no me señor. interrumpa. Yo no la voy a interrumpir vale en todo. con propiedades. No la voy a Sabe interrumpir entregar. en todo el debate. Se lo pido, por favor. Entonces, aquí hay una implicación de la Xunta, como la hay de otras comunidades autónomas. Y no nos engañemos, estamos ante un ataque otra vez a esta ciudad. Y vienen juntos, literalmente, el clúster y el gobierno gallego. Y claro, habla usted de atractivos de turismo, de que Vigo ya existía antes, pero se ha tenido una ocupación en Semana Santa del 85%. No vienen en avión. No me interrumpa. Si antes no venía nadie a esta ciudad, hoy vienen en Semana Santa, hoy vienen en congresos, hoy vienen en ferias, hoy vienen en Navidad, hoy vienen por el atractivo turístico de CIES y del verano. Y ustedes quieren cuestionar el tema de que no haya vuelos turísticos a esta ciudad. Es ciertamente incomprensible. Y luego, claro, vienen las denuncias y los comentarios de localismo y demás. Claro, localismo es el que defiende el señor Rueda cuando ha defendido el aeropuerto de Santiago, porque lo han defendido. Diga lo que diga usted de la alcaldesa de Santiago. Y la prueba está en que no han dado las cuentas de lo que ha gastado Tour Galicia. Solo han dicho lo que han gastado en el Xacobeo y no han dicho lo que ha gastado en el aeropuerto. Y luego, la verdad, ya yendo a otro tema concreto, hombre, yo creo que no debe de insultar a la industria de Vigo. Decir que en Vigo no hay industria cuando Stellantis se consolida por la red de muy alta tensión gracias al Gobierno de España y gracias al alcalde, cuando esta ciudad se está desarrollando en el PTL y se va a ampliar, y que venga la portavoz del Partido Popular aquí y que diga que no hay ninguna industria desde hace no sé cuántos años. ¿Usted ha oído hablar de todo lo que está desarrollando Zona Franca? ¿Usted ha oído hablar de las inversiones que va a hacer Indra en esta ciudad? No me interrumpa. ¿Usted ha oído hablar de la fábrica de microchip que se va a implantar en esta ciudad? Efectivamente, no, literalmente. Este es el progreso de esta ciudad. Y claro, cuando habla de área metropolitana, cuando el Partido Popular se cargó el área metropolitana, pues ciertamente es incomprensible. Miren, concluyo. Especialización de los vuelos, no. Apoyo
al aeropuerto de Vigo, sí. Y lo que está claro es que el fenómeno turístico más importante de España de los últimos años es la ciudad de Vigo, por todo el conjunto que dije anteriormente. Y el que quiera quitar los vuelos de turismo y el que quiera impedir los vuelos de turismo al aeropuerto de Vigo se la va a ver con este gobierno municipal, porque evidentemente no tiene ninguna lógica. Y lo mejor de todo es que la ciudad lo defiende. Salgan ustedes ahí a la calle y comprobarán que ya el intento que tuvo Feijóo de hacer desaparecer el aeropuerto de Vigo, hoy la gente lo está percibiendo de la misma manera y hay un rechazo absoluto, pero nada, a ustedes les preocupa Namibia, Latinoamérica y no sé cuántas cosas más, cuando como Partido Popular de Vigo, a pesar de que no lo hacen nunca, concluyo, lo que les debería de preocupar es la ciudad de Vigo, el apoyo de la Xunta a la ciudad de Vigo, pero claro, están ustedes a las órdenes de... Bueno, pues deixamos este tema e ímonos a publicidade e retomamos en breve este Vigo Debate, aquí en Televigo.